O telecentro de Chantada será dende o 19 e 22 de agosto un lugar para a formación no uso responsable das TIC, as tecnologías da información e da comunicación. Será a través do obradoiro Tic Tac Tic dirixido fundamentalmente a rapaces de 10 a 12 anos. A Chantadina Andrea Olmedo xunto a Fran Quiroga serán os docentes neste curso módulo dun campus máis amplo que se chama Tic Tac Tic vai a consistir en un espacio de capacitación digital e tecnolóxica para nenas e nenos de 10 a 12 anos. Os impulsores deste primeiro campus de verán en novas tecnoloxías teñen ben claro cal é o objetivo, que tamén ten unha vertente creativa sobre todo a, a facilitar recursos digitais, multimedia e, e unha, bueno, unha capacitación en torno ás redes sociais, e recursos de partillamento de información e datos e tamén recursos de visualización de datos, cartografía crítica e un pouco ferramentas que eles elas empregan na cotidianidade pero igual non son moi conscientes das, das súas dos seus puntos oscuros. Entón, eh, o que facemos é un, unha mediación con eles. Concienciación sobre os riscos e dar unha pequena solución o que ás veces é unha preocupación para os pais en canto ao mal uso da rede e das TIC. A verdade que o que detectamos é que hai unha sobreabundancia de dispositivos. A estas idades todo mundo manexa a computadora, todo mundo manexa unha tablet, incluso un smartphone. Eh, a veces non se é consciente da dos puntos escuros que hai, en, por exemplo, que nenas de nenos de, de 10 a 12 anos estén traballando para Facebook, por exemplo, ou para Instagram, e sin ser conscientes de que bueno, toda a información que vertan aí pode formar parte dunha gran corporación. Entón, o que se fai é unha... Bueno, se facilitan outras herramientas que non forman parte de corporación, sino que son open source e que non hai ese perigo de, con respecto a, a, a súa imaxe nunha, nunha, nunha red social privativa, por exemplo. Esta idea partiu dun sector da propia comarca xantadina implicada en aspectos educativos e comunicativos. É unha iniciativa impulsada por Aeroa Comunicación que, que é unha eh, asociación xantadina que fomenta o, o a educación en comunicación e, sobre todo, eh, o emprego crítico de, de tecnoloxías e eh, eh, novos medios. Eh, eh, está coordinado por Frank Quiroga e eh, eu, eh, e eh, está, bueno, colaboran co Concello de Chantada, co Cisión do Telecentro, e eh, as instalacións e eh, equipos, e eh, a Deputación de Lugo. A través da web tictactic.net, todos os rapaces que o desexen poden inscribirse a participación é de balde para os rapaces. Pois é moi doado, solamente teñen que entrar en tictactic.net e aí seguirán, poden seguir os pasos para inscribirse. Hai un formulario online onde poden aplicar o día do inicio de, do, do curso, o día da 19, farase as titoras ou titores dos nenos firmar un documento de, ces, de, sobre os delitos de imaxe e tamén, bueno, Un documento conforme están de acordo con que participen neste neste campus. Mercedes Vázquez, coordinadora da Asociación Airoa Comunicación, apuntou que este seminario supón unha excelente oportunidade para os rapaces do concello. Mediante esta actividade poderán activar un punto de vista crítico na súa vida online. A representante de Airoa salientou que este proxecto conecta cos fins da asociación de reivindicar os media como instrumento de desenvolvemento social. Os seus impulsores esperan poder darlle continuidade e achegar os restantes módulos e temas previstos aos rapaces. Ahora mesmo, comenzamos con este primeiro módulo que se chama E1 Cuarto Conectado e eh, eh, trata sobre eh, sobre todo sobre redes sociais eh, un pouco de multimedia eh, aplicacións eh, bueno, para visualización de datos e cartografía crítica. O segundo módulo chamase Remisturas Multimedia e é máis sobre vídeo en redes, vídeo online e vídeo interactivo. Uh -huh. O terceiro eh, chamábase Variables, bu Bucles e Bechos, que trata sobre, bueno, é unha introdución a, a programación para cativos, sobre todo empregamos Scratch. E o cuarto é sobre introdución á robótica. O curso está diseñado para uns 20 para unhas 20 persoas, ainda que destas idades, de 10 a 12 anos. Se hai algunha persoa que este noutra franja de idade e quere participar de algún modo, como monitora ou como se como vexa, tamén podería inscribirse indicando como participaría no mesmo, e, pero en principio é iso. Que para esta franja de idades, porque é unha idade na que realmente están en un cambio forte do cole ao instituto é un, son cativas que, que, bueno, que empezan a usar eh, medios digitais con unha gran frecuencia e que aínda poden corregir certas prácticas ou aprender novas dinámicas completamente diferentes.